A Valenzá acolleu hoxe a primeira edición da Feira do Dous tralo impulso do Concello de Barbadás para revitalizar esta tradicional cita do municipio. Máis dunha dúcia de postos variados de alimentación, roupa, bisutería ou plantío sumáronse ao mercado que nos últimos anos só contaba coa carpa da pulpeira. O afán desta feira, que se celebra o día 2 de cada mes, pois é potenciala, recuperala e pola en valor. En Barbadás sempre foi un lugar de referencia no que era o traballo que se facía desde as pequenas fincas. Queremos tamén potenciar eso. Barbadás, aínda que hoxe por hoxe sexa xa un concello urbano, eminentemente urbano, ten esa potencialidade do agro e querémolo revivir, potenciar e que a xente tamén coñeza Barbadás por esta razón. Ademais de ampliar a oferta de postos en cada nova edición da feira, o Concello tamén busca reivindicar o papel das rianxeiras. É unha feira tradicional que leva máis de 20 anos celebrándose aquí na Valenzá, descoñecida por moita veciñanza, e queremos pois que esta nova veciñanza que vive agora aquí no noso concello pois saiba desta feira do día 2, sempre o día 2 de cada mes. Vamos a estar nesta ubicación, vamos a intentar que vaya medrando. O Goberno local anima a participación da poboación tanto de Barbadás como dos concellos próximos.